fatal, pero varios días, podo dicir que de estar morto a bordo. E iba pola tarde, cando meu pai iba po mar, non? Pero vas a vir outra vez, sí, vou ir outra vez. Eu penso que xa tiña esa cousa de ir ao mar e... Porque ao mellor se vas, mareaste e tal, xa non queres... Vou de albañil ou vou de carpinteiro ou vou do que sea. Pero sempre me chamou a atención, sempre. Aunque aquí en terra non parezca que haya malo ou que haya unha brisiña pequena, que incluso pode ser agradable, por fora da illa 3-4 millas é un vendaval. Sempre tes que ir un poquillo en tensión, sempre distinto, e o mar pues, a veces dan patadas, a veces dá sustos. Claro, o barco ten casi 10 metros, pero aí fora é unha camela. Todas as complicacións que se levanta unha airesa de vento e come tomar directamente. O vento e a correntada, mima, é un espectáculo. No inverno, cando hai mal tempo, hai veces que salimos ainda con vento un pouco tal, pero bueno, é o que falamos. Hai que ir con precaución e o nivel de vida que tes, o sea, a forma de vida, vivir. É un oficio moi duro que costa moito coller as ameixas porque hai que darse de cuenta que estás 3, 4, 5, 6 horas tirando por o fondo para arriba. E todo é a man, que non hai ningunha máquina nin nadie que faga o traballo por ti. Días de 10, 11 grados e en que levamos trases secos e agora vamos preparados de outra maneira, e cando levas 2 horiñas ou 3 na agua, pois cala. Pesas a notar o frío e a ter incomodidades. Salimos a mar aberto, e que iras ou non as ondas, 2 metros, 3 metros de mar, é complicado, estás traballando e sintas o mar, pégache, levántate, bueno, hai que apoyarse cos codos, cas rodillas, hai que agarrarse un poquinho con todo. E tens que estar seguido mirando pa o mar, e máis mirando pa o que estás collendo. Non é solamente estar a coller e sin mirar, se non miras, o mar é moi falso, sabes? O mar é duro, o mar non vale calquera. O mar é moi duro, principalmente no inverno. Pero bueno, xa estamos... Témolo na sangre, ahora xa está. Vivín e pasei de todo. Tanto eu como mellor a inmensa maioría de mariñeiros de bueo. Vivimos tragedias, superámolas, temporales, fundimentos, mortes de compañeiros, desgracias en general. Este pueblo tirou para diante. Este sector tirou para diante. No mar necesitamos uns de outros. Somos como unha familia que este ben unida. Bueno, eu vou coa familia ao mar, vou co meu home, é moi ameno, conocémonos, sabemos de que seamos cada un de nós. Se ela fai unhas cousas, nós temos que facer outras, o traballo que facía o mellor unha casa, hai que compartirlo entre dous. Cando toca pasar de comer, pois toca, ela fai outras cousas, e outras cousas, e listo. Ando eu, o meu fillo, e 2 chavales de fora. Tes un fillo a bordo, pois mira, sabes que é distinto ando fora, non? Pero bueno, o que é o traballo, cada un sabe o que ten que facer. Porque o patrón solo non vai ao mar. E pois o patrón pode ser moi bo patrón, pero pono nun barco solo. É o patrón e a tripulación. Pero se non ter xente que te acompañe, ti solo non fará nada.
a seguridade neste oficio é fundamental. O mergullador ten que ter unha persona totalmente ao 100% consciente de que hai unha persona baixo, de que lle ten que chegar un flujo de aire estable e que el ten que confiar en ti e ti confías nel. Primeiro, sempre estás mirando a burbulla que bota. En caso de que pasara algo, xa o sabes. Hai que estar moi pendiente. El confía en min, eu confío nele, e temos un equipo moi interesante e moi bo, moi profesional. Que sempre estás rodeado de compañeiros, a ver, sempre falas con un, con outro, quer dicir que estar libre pero non estar solo, non? Meu bisabuelo foi mariñeiro, meu abuelo era mariñeiro, meu pai foi mariñeiro, todos sempre relacionados aquí coa baixura, aunque eu estudiei pa altura, fun uns anos, pero ao final volvín ás miñas raíces, non? Eu empecé a traballar no mar aos 16 anos. Quen me meteu o gusanillo este do mar foron meus irmáns, os máis vellos, porque xa con 16 anos empezaron a traballar no mar e a raíz diso, pois, eu fume metendo no mar tamén, pouco a pouco, como di outro, de cabezas a de golpe. Desde os 13 anos, eu teño 56, fíjate. Meu abuelo mariñeiro, meu pai, e nós todos, vimos todos. Eu daquela marchei con 21 anos e botei 9 anos en Malvinas, en Sudáfrica, en Canadá. Xa estou curtido. E os pais, desde pequenos, levaron os fillos. Entonces, os pais jubiláronse e sempre deixaron unha raíz aí. Desde moi cativiños empezaron a ir ao mar. Entonces, conocen o mar como a palma da man. Meu avós era mariñeiros, meu pai mariñeiro, eu sigo coa tradición de mariñeiro. Empecé moi novo, con 13, 14 anos empecé a andar ao mar con meu pai a xogar e tal, e con 16 empecé a andar e ganaba a miña parte, e con 18 así empecé a traballar firme. E ben, recorrinse a medio mundo no mar. Non sendo meu abuelo, que era carpinteiro, que é o que trouxe as adornos para aquí, para Lledóns, que facía adornos a Lledóns. Do resto, todos somos mariñeiros. Pai era pescador da liña. Miña nai tiña que polas tardes ir a venderlle a pesca a meu pai. Claro, non tiña con quen deixarme. Levaba a cesta, levaba a min, puñíame un mandilón e dicíame, mira, filliña, ti ponte aí, se te preguntan a como son as cabalas, dite que a 2 pesetas, dite que a 2 pesetas. Para min aquilo era un enredo, un xogo. Miras aos teus fillos que están a arriesgar a vida, é durísimo. Pois eu a veces xa teño que marcharme por outro lado para non miralos, porque é moi duro, a verdad. Meu pai foi mariñeiro toda a vida de altura, xubilouse con 56 ou 57 anos, está xoven. E a altura, tens que estar fora da familia, jodido. E nacen os fillos, e a mí naceu unha filla estando no mar, e cando chegas ten 4 meses, marchas e cando chegas ten 1 ano, e... que non. Home, se teño que marchar, non me queda máis remedio. Pero bueno. Vives coa xente, pa xente como se foras casi unha psicóloga. Porque hai xente, clientes que che veñen con seus problemas, faste con unha clientela que ao final, en vez de clientela, xa casi é casi familia. As praceiras son importantes. Isto é toda unha cadena. Elas, se nós non pescamos, tampouco ganan. Está todo relacionado. Manolo tamén é unha persona que é moi agradecida, congeniamos moi ben. Eu, xa te digo, é unha xente para min estupenda, teño unha relación moi directa con eles. E cando rompes o aparello, tens que botalo en terra, tens que ter xente que che prepara o aparello.
Tens que ter a confianza na redeira, para que ti cando chegues ao martillo o aparello, que non estés pendiente, pois hai que meterlle aquí rede. Pero eu penso que mentes haya barcos, as redeiras non se poden acabar. Porque os barcos, se traen averías, non hai máquina que a faja, Hai máquinas para unir redes, hai máquinas para armar aparellos, pero para arreglar roturas fai falta mano humana. As redeiras é unha parte moi importante, que ti deixes o aparello e vayas tranquilo para dormir, e cando veñas que teñas o aparello arranchado para poder ir ao mar. E temos moi bons mariñeiros, xente da illa, que están aí, pero porque xa veñen de cuna, veñen desde que eran cativos. Eu recién ali, que che vou dicir, vamos. A verdade que a calidade de peixe que ten aí é moi boa. Ten unha zona moi boa de baixos, e tanto o marisco como o peixe é moi bo. A comedoría é moito mellor que por fora, entonces o produto está moito máis rico, polas augas, polo plancton, por todo. Os afloramentos, a riqueza do valor das rías creo que é máis ou menos coñecida, non? Pois a calidade de nutrientes das rías fai que sexa un ecosistema abrallante. Son unhas aguas excepcionales para o marisco, por os nutrientes que aporta a propia ría, a propia configuración que temos, entendes? Está en moi bons fondos, a calidade da agua é moi boa. Abarcamos moito mar, non procuramos non traballar moito nunha zona para non dañar o caladero, ou que sea, cada un traballa a súa maneira. Traballando máis zona, abrindo máis mar, non estás nunha zona moi machacada. Estás sempre no mesmo sitio, e vas a coller. Hai que deixar os que xunte o peixe. Os barcos grandes ganan cartos, pero os barcos pequenos somos os que alimentamos as lonjas, porque somos os que vamos todos os días, traemos todos os días o peixe fresco. O peixe é moi selectivo, porque parte dun peso. Non ven unha faneca pequena, nin ven nada pequeno. A malla esta non daño o peixe, é un peixe moi soltiño, non che, apenas marca na malla na cabeza, ben fresquiño de todo. As embarcacións non poden capturar, nin na lonxa se poden comercializar individuos por debaixo da talla comercial. Entón, esta é a labor que se fai, pois eso, concienciar o sector de que non podes capturar individuos por debaixo da talla comercial, porque senón non vas ter nun futuro isto comercial. As artes de pesca artesanal son as artes máis sustentables desde un punto de vista medioambiental, son as máis respetuosas co medio mariño, non? Por un lado, non teñen descartes pesqueiros, basicamente, eles todo o que capturan dedícase ao comercio local, todas as especies que hai na ría son valoradas nos portos locais. Teamos entre 8, 10, 11 hasta os 12 metros e recoletamos unha a unha coa man. É máis selectivo, sin duda que é máis selectivo. Noso produto está completamente limpio. Se alguén un día que come navallas e encontra areas, esa navalla nunca é collida por medio de mergullo. Gústame moito traballar no limpo porque o peixe do limpo, o pulpo do limpo, come moito marisco. Entonces está moito máis gordo co da pedra. Co da pedra tamén está bo, pero é un peixe máis gordo. E gústame máis no limpo. Falar do polvo é como falar de huevo. É dicir, vai ligado unha cousa a outra. Aunque foi evolucionando e foronse cambiando os hábitos de pesca, sempre foron dentro dunha línea artesanal. Aquí non se usan grandes barcos, son unidades moi pequenas, é unha pesca moito máis selectiva, é unha pesca moito máis respetuosa co medio, indan que non hai pesca selectiva, si que na usa non é selectivo. E dentro da pesca artesanal, pois, danse facilmente esas condicións para que sea unha pesca
respetuosa, sostible. O mar a mí agradecido por pouco que o mimes, el devolveche máis do doble do que lle das. Esta estrutura de flota é fundamental. É fundamental porque non hai máis que velo. Cando se recinto o porto, recinto o pobo tamén. De aí a gran importancia da pesca artesanal en toda a costa galega. Temos que apostar porque sea sostible e no tempo. Empregar artes de pesca artesanal fan que o produto que adquira un valor engadido, non? Pois eso, temos produtos do día, os barcos salen a primeira hora da mañán e volven ao mediodía para comercializar a captura, co cal a frescura é espectacular, realmente non hai un descarte, todo o que collen vai á venda, co cal temos un aproveitamento dos recursos pesqueiros que nos ofrecen as rías óptimo, cunha calidade espectacular, non? Nos tocounos vivir nun enclave único. Galicia é única. As súas costas, os seus produtos, o que ten aquí, iso dan un sabor característico, unha textura característica aos seus produtos que non se dá en ningunha outra parte. Comer un polvo daqui, que está alimentado, a súa base fundamental da alimentación son crustáceos e moluscos, a que vais a ver? Comer daqui un salmonete que na súa base, na súa dieta, o 90% son camaróns e outros, a que vais a ver? E aquí acentúanse os sabores. E dentro de Galicia hai zonas que se diferencian. Aí a singularidade dos produtos gallegos. É o enclave, é onde estás, son as costas, son as corrientes, o que sexa. Pero que a calidade dos produtos é extrema e que non teñen comparación, iso non yo digo por pasión, nin por ter que decilo como patrón maior de Bueu, digo yo con convencimento. Eu pues como todos os días 12 ou 15 ourizos porque este é fantástico. Mételo na boca é como é impresionante. Detes o sabor media hora despois. Eu creo que é o marisco máis rico. A hueva de erizo é fantástica. Ten un sabor impresionante. O meu produto aquí é fresco 100%. O produto que nos vendemos ten 4 horas. 4 horas de captura. Generalmente o chincho e iso todo que ven na longe Bueu está a saltar todo, salta das caixas. Salta o peixe máis fresquiño que hai. Non hai que compita con iso, a frescura, a calidade e todo. Temos uns controles moi exhaustivos. Os controles de tallas realízanse para levar un control de que non se excedan demasiado con unha cantidad moi grande de individuos de un tamaño pequeno. Son crías que máis adiante van a poder recoller do mar. A certificación Pesca de Rías moi positiva e a marca Polvo de Rías pois na mesma línea. É a única maneira de que todo o mundo saiba que ese produto que está consumindo é procedente daqui, das costas galegas, collido e de maneira artesanal. Se todo o mundo apostara polos nosos produtos, se os produtos que veñen de fora viñeran o suficientemente diferenciados ou etiquetados, teríamos moito camiño andado, queda moito por andar. E despois o consumidor que elixa, e case con toda a seguridade, por calidade e precio, vai elixir os nosos.
este pueblo é un bello lobo de mar. Eu coido que a xente de Bueu está en todos os mares, dende Groenlandia hasta o Chicote do Sur. É un pueblo que vive de cara ao mar, que vive do mar cando hai malos tempos no inverno, que a veces botamos temporadas largas sin salir. Notas unha tristeza no pueblo. E a xente cando sai ao mar e cando vai a vento os días, os problemas parece que se acaban. Cando están en terra, todos son problemas, todos son inquietudes, todos son... pero cando a xente sai ao mar, cando a xente gaña diñeiro, e o pueblo, hai outra alegría no pueblo. O neniño é teu pai quen é un mariñeiriño, traballa bufé, traballa bufé, traballa bufé. O neniño é teu pai quen é. O neniño é teu pai quen é. Papá vai na vila buscalo café, buscalo café, buscalo café. O neniño é teu pai quen é. Es muy gratificante, es muy gratificante. No sé cómo explicarte, a ver cómo te lo explico yo a ti esto. Es como adictivo. Mira que hai momentos que se pasa mal, cando non pescas, cando levas unha mala racha, cando... Pero, non sei, tes esa cousa de ir, gústame. Por que nacín isto? Eu non conozco máis que o mar. Xa estuve embarcado a altura, estuve en todos lados, pero volves aos orígenes. Desde que papá tuvo barco aquí na ría, pois... Queda cheixo no corpo. A mí en este barco aquí eu son feliz traballando. É o único sitio que estou contento. Cada un ten que estar onde lle gusta. A ti te gusta o teu traballo, a mí me gusta o meu. E eu tiña clarísimo que tiña que ser bioloxía mariña, non quería outra. O porqué non o sei. Gustoume sempre moito. E máis, eu metime soliña nisto. A veces estou con miñas amigas de todo e dime, Mari, que duro, que tal, pero o meu traballo non cambia por nada. O noso traballo, a ver, cada día é diferente, cada día estáte enseñando ese traballo. Isto sería a miña vida. E se volver a nacer, volvería a facelo. Penso que nacín pa isto e fun mariñeiro, xa che digo, serei mariñeiro, gústame. Disfruto co meu traballo. Non quero vivir outra cousa que non sea o mar, que non sei. Son do mar de toda a vida, creo que tiña 11 ou 12 anos, estaba sétimo de GB, xa tiraba das rapetas nas playas, o chinchois. O mar é a miña vida. Fun un rebelde desde pequeno, fíxeme a mí mismo, e o que teño, o que fixen, doume o mar. Non planteei a miña vida sin estar ao lado disto, e con isto, porque isto ten aganche, isto metesche polas venas como creache unha dependencia fora do común.